Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez. Ben, eu vou a seguir na liña do señor presidente Feijóo de súa comparecencia pola mañán de homenaxe á verdade e á non manipulación e vou a decir que o Partido Popular, no Partido Popular os casos de corrupción son casos aillados, non é estrutural e que o Partido Popular nin é heredeiro nin é continuador da política do franquismo. Se o meu homenaxe ás verdades que dixo hoxe o señor presidente Feijóo. E vou a contar simplemente algo que creo que é clave para este caso, pero só é unha parte moi pequena, a punta do iceberg. Hai un director de ENCE que está casado con unha ex subdirectora xeral de calidade ambiental, actual subdirectora de coordinación ambiental, pura casualidade, cuya irmán desta señora é xefa ou responsable industrial de Elnosa. Esta señora que foi subdirectora xeral de coordinación ambiental, de calidade ambiental e ora subdirectora de coordinación ambiental, entrou na Xunta de Galicia da man de un conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia, que cando acabou de ser conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia foi para o Consello de Administración de ENCE, que a súa vez montou con información privilexiada unha empresa que se chama Natutecnia, que casualmente obtén suculentos contratos co Partido Popular a base de facer negocio co lume. Un detalle moi pequeno, poderíamos falar de Juan Ignacio Barrera, que foi expresidente do Senado, que acabou tamén sendo recompensado polos seus traballos cun postiño en ENCE, etc. Por lo tanto, cando se fala de romper o nudo gordiano, pois vámoslo romper. Podería enumerar, e non me daría tempo, a cantidad de operacións legislativas e normativas do Partido Popular nos últimos anos para garantizar a permanencia de ENCE. Non me daría tempo. Eu fui ao debate da lei de costas de Galicia, onde o Partido Popular defendeu a posibilidade de perpetuar empresas como ENCE na costa e privatizar de facto a costa do Estado español. E onde lle deu a última palabra da decisión de deixar ENCE ou de botala da Ría de Pontevedra ao Goberno de Madrid. E agora, eles mismos que apoyaron esta lei din que nos, claro, non temos a última palabra, se sacan a responsabilidade de encima e din que Madrid, Suez, parte, bueno, un cinismo increíble. Pero é máis, despois de aprobar esa lei, aprobase un regulamento que está recurrido porque no regulamento introducese un aspecto clave, que é decir que o informe ambiental, que é preceptivo pero non vinculante, é decir que o vai decidir Madrid, pois ten que ser perfectamente compatible con a autorización ambiental que xa está aprobada. É decir, xa lo aproban de facto. Entón, que me veñan a contar? O Partido Popular vai a axudar a permanencia de ENCE na Ría polo civil e polo criminal. Señor Moreira, e vostede, cando di que, claro, que non se pode trasladar ENCE porque Pontevedra é líder de desemprego no país, e estando ENCE todos estes anos, como é posible que Pontevedra este de líder de desemprego? Como é posible eso? Os datos que eu teño, incluso a propia ENCE reduciu o número de postos de traballo, señor Moreira. Non terá algo que ver que Pontevedra sexa líder de desemprego do país coa situación de ENCE na Ría, señor Moreira? Ai, non ten nada que ver, non hai ninguna relación, verdad? O sea, polo menos, cando menos, a permanencia de ENCE na Ría non garantizou que en Pontevedra haxa mellores ratios de emprego que no resto do país. Por lo tanto, a justificación de que do emprego para que ENCE se quede na Ría non se sostén. Ao contrario, ENCE destrúe máis emprego na Ría de Pontevedra e en todo o país do que crea. Porque é unha industria, como ben dixo a voceira do BNG, de enclave. E as industrias de enclave buscan materia prima barata, por lo tanto, somos un gran eucaliptal para facer o traballo a ENCE. Materia prima barata, man de obra barata e, sobre todo, tamén permisividade ambiental e connivencia das administracións coas empresas. Esas son as características da industria de enclave. E aquí teñenas todas. Por lo tanto, para romper o nudo gordiano, o único que se pode facer para botar a ENCE da Ría e empezar a desenvolver outro modelo económico productivo que xere emprego e emprego de calidade, o que hai que facer é botalos a ustedes en decembro do Congreso dos Deputados e do Poder. Nada máis, vai ser efectivo. Gracias, señor Sánchez.
Grupo autor da proposición non de lei, ten a palabra a señora Prado Cores. A verdade é que é ben triste.